máis ou menos da mesma clase que foi o ano pasado, o ano anterior, e vai constar de dúas especiales. Vamos a repetir unha, que é a de cerrajería veloz. Esa vamos a repetir, faise uns cambios, uns pequenos cambios, pero como tuvo moi boa aceptación, tanto por parte do público como dos pilotos, pois esa repetímula. E vamos a ter unha nova que saltámonos de concello, que vamos ao concello de Salvaterra, pero é moi pretiño daqui, do límite, que queda aquí en Alxén, ao lado da gasolinera San Pelayo, e ten moi bo acceso, e tamén vai ser moi espectacular, entón é bo po público que queira ir, porque ten bo acceso, ten bo aparcamento e todo, e logo os pilotos pois van a probar unha cousa nova que tamén é interesante. Os endureros somos duros, o sufrimento tamén se convirte en placer e en alegría ao final. Entón, eu penso que van ser dúas especiales moi, moi bonitas. Vamos a ter o parque cerrado aquí na plaza, que é un sitio moi bonito, penso que é un mellor sitio para facer o parque cerrado, dunha prova deportiva. Penso que vai haber bastante asiduidade de participantes, porque unha que é a última prova da temporada, é que a xente ten moitas ganas de andar en moto, e pasalo ben tamén, porque non é só ganar, é tamén divertirse e pasalo ben. Entón, eu penso que ojalá cheguemos polo menos ás inscripcións do ano pasado. Creemos positivamente que estamos a sair desta pandemia. Esta para o Concello de Salcedo é unha oportunidade de volver a recibir unha prova de enduro e volver a recibir tanta xente como trae unha prova deste tipo. O balance é moi positivo, ademais Salcedo é un concello que sempre estivo co deporte do motor, neste caso co deporte sobre dúas rodas. Temos un territorio que se presta moito para este tipo de provas e a veciñanza quedou encantada, sobre todo porque ademais de atraer toda esa xente, todo quedou moi ben e por iso pois as comunidades de montes, afortunadamente, as que hai que agradecer, volveron a prestarse para poder realizar este tipo de provas. Vamos a traer público, creo que o vamos a traer de maneira responsable, é unha oportunidade para visitar Salceda, creo que economicamente vai a favorecer tanto o comercio local como a hostelería e a veciñanza en xeral, pero ademais temos que ter a oportunidade, vou a facer un pouco de publicidade, tamén a nosa hostelería ese día, concretamente ese fin de semana e ata o fin de semana seguinte do 28 de novembro, vai a ter en marcha un concurso de tapas e de pinchos, con lo cual pois, a xente que poida vir a disfrutar desta prova de deporte do motor poida disfrutar tamén da nosa hostelería, que para nós tamén é importante que estas provas pois, sirvan para a reactivación económica do noso concello.